O Boiro Voleibol anuncia a chegada de Bucha en Yang. O central taiwanés recala na entidade boirense procedente do volei Palma. Non será unha tempada fácil para o roto Boiro Voleibol, que logo dos problemas económicos está a confeccionar o cadro que xogará na Superliga esta tempada. Polo de agora logo das baixas da maioría dos integrantes do plantel, incluído o adestrador, anunciaron a renovación de algún xogador procedente das categorías base, como é o caso de Alberto Tubío, así como a Emilio Palacio como adestrador e presidente, agora co inicio da máxima competición a nivel nacional á volta da esquina, a entidade boirense anunciou a chegada de Buchan Yang. o central de 1,87 metros terá a súa terceira experiencia na Superliga Española tras militar a pasada campaña no vole e palma e no vole e textil na anterior, onde foi unha das sensacións da liga cun ataque e un servicio extraordinario. Deste xeito, o roto Boiro tentará seguir sumando pezas ao equipo co fin de loitar por unha permanencia que non será sinxela